Aparecen dous corpos descuartizados nunha pista forestal de Ferrol. Unha muller co seu fillo pequeno atoparon os restos espallados nun bidón, nunha maleta e en bolsas do supermercado. Pero que tivo ver unha má. Mamá, hai unha má. Que vai haber unha má, pois e xa veu as bolsas. As vítimas son Claudia Alejandra Castelo Castro, de 25 anos, e o seu mozo Xosé Manuel Gómez Rodrigo, de 37 anos, os dous residentes en Betanzos. Tamén fontes da investigación xa confirmaron que aquí no piso das vítimas foi onde se cometeu o crime. Pois si os corpos foron atopados xusto neste vertedoiro da parroquia de Mandiá, en Ferrol, onta tardía, máis ou menos a estas horas. E xa que se maten un fillo, pero que ainda encima che o devolvan en pedazos, a mí me parece unha tortura moi grande para a súa familia. A familia da parella asasinada en Betanzos están destrozados polo crime, un dos máis sanguentos que se lembra en Galicia. E as vítimas do dobre crime de Betanzos morreron desangradas. Esto ves en las películas, pero non se ve nunha cosa normal. Un pueblo normal non se ve. Imagínense circulando en coche polo monte unha tranquila tarde de verán e que de repente se atopan unha man e unha perna saindo dun bidón no medio da nada. Así debutou o caso desta noite, un dobre asasinato que incluso se converteu en película. Na nosa mesa de hoxe, a forense Berta Rodríguez. Hola, boas noites. Benvida, Berta, como estamos? Moi ben. E o comisario da Policía Nacional, Xosé Ramón Santiago, que ademais investigou pois directamente o caso que hoxe imos analizar. Xosé Ramón, dame un titular que nos axude a enmarcar esta investigación. Hola, boas noites. E o titular casi sería que a droga e a amistad non mistura como auga co aceite. Son cousas que non poden, ainda que as poña xuntas, nunca van misturar. Pois eu estou de acordo, porque isto foi unha mestura, señores, que acabou sendo pois mortal de necesidade. Ferrol, 8 de setembro de 2008. Media tarde. Un obxecto extraño chama a atención dunha veciña e do seu fillo, que circulan preto do vertedoiro da bailadora. Ao carón do camiño, un bidón de aceite de grandes dimensións obrigos a deterse. Mudan a súa traxectoria. Non creen o que están a ver dende a distancia e deciden achegarse para confirmar as súas sospeitas. E a medida que se aproximan albiscan unha imaxe brutal. Do interior do bidón sobresae un pé humano. O impacto é inmediato. Case sen tempo para dixerir o que acaban de descubrir, chaman á comisaría de Ferrol. Poucos minutos despois, ao fío das 18 horas, varias patrullas chegan ao lugar. A zona é delimitada, trabállase con celeridade. Dentro do cordón policial queda o bidón, unha maleta e varias bolsas que gardan un crime salvaxe. As partes humanas multiplícanse ante os ollos dos axentes, que empezan a tomar conciencia da dimensión deste caso. Coa chegada do forense confírmase que son dúas as vítimas deste asasinato, un home e unha muller. Entre a vexetación onde alguén os abandonara, os investigadores elaboran as primeiras hipóteses de traballo. Saben que as mortes son recentes e que se asañaron coas vítimas, que sufriran antes de morrer. A medida que as bolsas se van baleirando e aínda impresionados polo achado desta tarde solleira, os policías atopan a documentación da muller. E coa primeira vítima identificada, teñen na súa man a chave para comezar a investigar un crime macabro que ningún dos alí presentes esquecerá. É unha persoa soa capaz de despezar dous corpos ou buscan máis dun asasino? Como para esquecelo, verdade? Esa imaxe das que se che quedan gravadas na retina. Xosé Ramón, parecía a estea dun crimen, pero non o era. Era un lugar de tránsito, máis ben. Sí, efectivamente. Dentro do primeiro que, como ben decides, atopounos unha mai con un fillo. Viron as rodas do carrito e fixeron o pequeno, dixo, mira, parece o patín dunha roda dunha bicicleta, e pararon. E foi cando descubriron en realidad o que había. Cando se chama, cando eso, eu sempre comento que todo isto leva un trámite, leva unha investigación e leva un protocolo. Os protocolos hai que seguilos, evidentemente, porque é a única maneira de chegar a un bo fin. Pero a sorte tamén xoga moito con nosotros. En este caso, que ese pequeno fixera parar a súa mai, e en ese momento xa interviñeran, chamaran a policía, chegáramos nosotros, marcou o que foi despois toda a investigación. Porque eso, simplemente, o que decía Patricia, decir, a de tránsito, eso iba a desaparecer todo. Exactamente. Que vos pararan en ese momento foi o que fixo que aí non fixeran desaparecer nada. Exactamente. Cal era o plan? Era un vertedoiro, non?
Sí. Si, era unha especie de descampado, non? Vertedoiro incontrolado. Non legal, pero... Cal era o plan, Xosé Ramón? Porque esa nai e ese neno chegaron no momento oportuno. En ese momento deixaron ali con intención de comprar unha pala, comprar gasolina, queimar e enterrar os corpos. Facelos desaparecer, claro. Facer desaparecer calquera... Queimalo todo e o pouco que quedara, facelo... Pero claro, foron tan despistados que non foron con todo a vez, entonces o que atoparon ali foi, pois eso, un momento en que aínda estaban todos os corpos e as Tamén probas se entretiveron un pouco e ademais de ir comprar a pala, foron comprar droga. Claro, nese momento... Aínda non podemos dar todos os perfis. Nese momento ninguén sabía quen estaba detrás deste misterioso achadgo, así que vos poñedes vos man á obra e o que era unha tarde de verán convírtese nunha noite moi longa, non? Que ides descubrindo a medida que analizades ese maló, ese bidón, esa maleta, que levantades esas sabas? Dentro destes protocolos que hai de, como ben sabe Berta, de José Manuel, de José Antonio, perdón, de levantamiento de cadáver, empezas sacando, te sigues un orden estricto. Ese orden estricto o que fase empezar polo principio. Fotografiar todo, reseñar todo e tal. A nivel un pouco curioso que é que se ve un pé, unha perna, pero que despois se vai 2 pernas, e mira, hai un cadáver, e despois hai 3 pernas, xa hai 2 cadáveres, polo menos. Ese un pouco... Eso tivéstelo claro pronto. E ao longo desa noite da que eu falaba, logrades recompoñer esos 2 corpos? Sí. Sí, a verdade é que non estaban moi fragmentados e non dificultaba a reconstrucción dos corpos. Al ser de distintos xénero, era moi pues non era dificultoso. É unha cousa importante que xa dicíamos ao principio, a poder localizar os corpos tan pronto evitouse así os efectos deleterios que sempre xorde con o avance do tempo, non? Sobre os corpos. Estaban moi ben conservados, estaban frescos todavía. Falamos de descuartizados, pero o único que fixeron foi cortar as pernas. E ni siquiera pola xunta, é dicir, o que se fixo foi, de forma moi burda, pois cortar as pernas para que fora máis fácil trasladalos. Para trasladalos. Xurxo, e outro golpe de sorte que tivo a investigación é que unha das vítimas ia perfectamente identificada. Efectivamente. Pois era Claudia Alejandra Castelo Castro, unha rapaza de 25 anos, nacida en Bos Aires, pero de pais que emigraron e que son todos naturais de Sada, como tamén a outra vítima. Quen era a outra vítima? A outra vítima era José Manuel Gómez Pachá, un home de 37 anos, tamén fillo de emigrantes, el naceu en París. Bueno, así como Pachá era unha persoa que tivo problemas coas drogas, bueno, andivo en malos ambientes, pois Claudia Alejandra era todo o contrario, era a persoa que estaba intentando sacar deses ambientes a Pachá. O maduro, a parte madura, a parte responsable, a parte ser a parella, era Claudia. Pois se vos parece, Toño, imos a coñecer os perfís dunha parella cunha vida enteira e un futuro prometedor por diante que acabaron despezados nun descampado de Ferrol. En Sada, José Manuel Gómez era o rapaz da hamburguesería Pachá, un negocio de toda a vida. Moi preto, Claudia Alejandra Castelo traballaba tamén como camareira. Unha rutina compartida onde as súas vidas se cruzaron para sempre. Xunta, a parella trasladouse a Betanzos. Querían medrar, construir algo propio. Malia levar pouco tempo na vila brigantina, Claudia, de 25 anos, xa gañara o corazón da veciñanza. Era moi alegre, se llevaba bien con todo el mundo del pueblo, que yo sepa no tenía enemigos, saludaba siempre que la veía, siempre con una sonrisa en la cara. José Manuel, de 37 anos, acababa de montar unha empresa de reformas que funcionaba ben. O seu pasado estaba marcado pola sombra das drogas, pero atopar en Claudia un piar sobre o que cimentar un futuro en parella, esperanzador. Tuvo problemas con las drogas. El ajuste de cuentas no creo, porque el dinero tenía. Dinero. En setembro de 2009, este presente ilusionante cobra forma de mapa. Cos aforros do mes, a parella planeaba unha viaxe de desconexión cara a Sevilla, na súa furgoneta.